A portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego achegouse hoxe ata Pontevedra para presentar o proxecto de regeneración produtiva das rías. Unha iniciativa que conta cun investimento de máis de 1.000 millóns de euros e que está incluída no documento Xerar Futuro Galiza Next. Nel recollense as propostas dos nacionalistas para utilizar os fondos de recuperación europeos. Un proxecto de país que o que quere é recuperar un ecosistema único en Europa como son as nosas rías, que son non só un valor desde o punto de vista medioambiental, sino que é un dos motores que pode poñer en marcha a xeración de emprego e de riqueza. O proxecto de regeneración produtiva das rías divídese en 3 piares. O primeiro é a recuperación ambiental cun investimento de 950 millóns de euros. Esta proposta que presentamos hoxe recolle actuacións como recuperar todas as rías para acabar coas perdas do sector marisqueiro, ademais co que significa danar a imaxe deste ecosistema. En segundo lugar, completar toda a rede de saneamento e tamén modernizala. Creemos que todos os concellos o carón das rías deben de ter unha depuración integral das súas augas residuais. A liña da investigación científica con 60 millóns de euros e a da comercialización con 29 millóns completan o proxecto dos nacionalistas. A creación dunha sociedade público-privada para a promoción e comercialización do produto galego, con funcións como a elaboración dunha marca que identifique e poña en valor o produto das rías, controis de mercado que diferencien o produto autóctono ou de procedencia foránea e o seguimento da cadea de comercialización e promoción das denominacións de orixe. Centrándose no Concello de Pontevedra, Ana Pontón quiso resaltar 3 actuacións para as que irían destinados estes fondos: a descontaminación dos terreos da antiga fábrica del Nosa, os do espazo natural da Xunqueira de Alba e, por último, a recuperación ambiental dos terreos que ocupa Ence. En total estamos falando de recuperar 1 millón de metros cadrados de dominio público marítimo terrestre en Pontevedra, o que suporía a recuperación dunha gran parte da costa e a maior transformación desta cidade despois do paso que se deu con todo o proceso de humanización.